elas. E ti, como te chamas, meu rei? Chámame Manuel. Eu tamén lle desexo moita ledicia e lle traigo un pequeno vasallo. Moitas grazas. Que bonito é este hermoso. E se leou, para que siga escribindo na súa lingua. Eso tedes que ser vos os que o fagades. Así eu seguirei viva. Pero sentade. Vexamos que aquí hai tereu algunha lambetada. Pero sei que non vos gusta. Tu avó ten razón, pero ti podes comer. Onde tiro o papel? Trago. Que nenos da pena educadiños. A que colexio ides? Imos á escola do Mausoleo Marcelino. Ah, rei! Moito ben. Sempre o tuviño. E moitos máis que están guardados. Tamén dou mancha de retratos. Son todos os seus fillos. Son todos os meus escritores, miña xoia. Ti coñeces? Algún sí, pero... Todos. Home, todos, tampouco os coñezo eu. Mira, Manuel, este é un rei. A ser Afonso o Sabio, non si? Pois claro. Este sei quen é, Rosalía, a de Padrón. Este... Home, ese sabe o que eu quero. Castelao! O que dixo por vello que me deben namorar. Xa vexo que sabedes moito. Pero Goretti, saltaches a este. Pois claro, saltastes a Curros Enrique. Ese tampouco o coñece. Son che tantos, e non son tan noviños. Otero Pedrallo. A ese sí que o coñecedes, pois era da Estrada. Oh, Richo! García Barros de Verdes. Este que bebe na cunca será cunqueiro. Sí, don Álvaro Cunqueiro, que escribía moi ben. Vai como o meu avó. Gustalle o viñín. Non, Manuel, non. Tiña moito paladar e entendía moito das propiedades do viño. Ai, iso ao meu avó dalle igual. Un dado que sexa viño. Cacho foto! Este mes era que lle dican o día de hoxe. Carlos Casares. Verdaches. O mestre enseñounos unha poesía dele. Nós tamén, ora, queres coitar? Pois claro que sí, estou fervendo por oíla. Eu sei no mellor, entón. Mira. Amemos. O tempo que turra de nós é que nos leva. Inda que o ceo está azul e non hai nubes e non chove. Sempre é cedo. Para o feito que agardamos e non chega. Amemos a rosa porque é breve. E o tempo porque foxe non se para. Inda que a vida das horas, nas esquinas, morran as verdades contra o vento. E a noite sexa un recendo podrecido das flores que chantamos para salvarnos. Eu non quero que desaparezcas. Que porviñas ti, Manuel? A lingua xa máis vai desaparecer. Pois claro que non, como vou desaparecer con tantos falantes como vos. Eu vou na falar sempre, sempre. Agardad un chisco, que vou a cara no espello. Mira, Manuel, aquí está a boliña azul de Carlos Casares. Mima, nesta casa estánche todos. Non me, non poder un máis. Pois ben, eu tamén. Así é como nós a queremos. Este é o meu gasallo, que leades moito e me escribades máis. Eu son a fermosa e antiga
na lingua galega. Hai séculos rimaba os versos o rei Alfonso X de Castela. Nela rimaron os nosos tataravós, namoraron vosos avós. Estiven anos e séculos asoballada por un hormón poderoso e olvidada por certos persoeiros. Sodes vós os que me tedes que axudar, xa que deste feito afirmades a personalidade. Gracias. O mellor o político, verdade? Ese sí que actúa ben, e ademais é moi guapo. Ainda que Nerea ten xenio, Espero que captaredes esa mensaxe a que a lingua se manteña sempre moza, xa que o fixeron tan ben. Haberá que darles un agasallo, non? Tamén estiveron ensaiando nos recreos. Veña, un aplauso e que suban os actores e actrices de novo. Que ben o fixeron todos e todas. Temos aquí a futuros actores e actrices. Pero atendede. É que estádelo pasando ben ou preferides ir para a clase? Vale, seguimos coas preguntas. A ver, quen sabe o que significa a palabra cancelo? Dima, debeu ser a palabra máis buscada no dicionario da Real Academia Galega este mes. Moi ben. É unha máis complicada. Quen di un dos pseudónimos que utilizou Xoán Xesús González? Ninguén. A ver, pensad. É o nome co que se denomina un concurso literario no que participastes vos. Sí, exacto, Carmen de Xindar. Un aplauso para o compañeiro.